Si, a verdade é que é unha situación de auténtico pasmo, porque o que aconteceu foi que o xuíz decano da Coruña, o señor Fraga Mandián, no seu momento denunciou xa un veciño da Coruña porque ese veciño solicitara, reparade que gravidade, solicitara a documentación en galego, tal e como di a lei, e que ademais que a documentación que se lle remitía que fose co topónimo oficial. Cando foi ese xuizo, porque ao final denunciou o xuiz decano a ese cidadán tras esa solicitude, cando foi ese xuizo, o xuiz decano, segundo trascendeu nos medios de comunicación, declarou: yo non tengo ningún rubor en usar la ilegalidade de La Coruña. Foi o que trascendeu nos medios de comunicación. Entón eu, como presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, o que lle preguntei públicamente que outras leis, como xuiz, non ten ningún rubor en incumprir. Realmente o que estamos a facer desde a Mesa pola Normalización Lingüística e o motivo polo que somos denunciados, é porque solicitamos o cumprimento da lei. Parece realmente o mundo ao revés. E parece ainda máis o mundo ao revés, ainda con máis insistencia, cando vemos que é a segunda ocasión na que teño que vir a declarar este xulgado como imputado, un ano e medio despois da primeira, polos mesmos feitos. Entón, o que hoxe tamén agardo saber é cal é o procedimento que se está a seguir neste caso, cando xa hai 2 anos que o xuíz decano realizou estas declaracións tan graves e cando xa hai un ano e medio que xa vin aquí como imputado, en fin, porque se é unha inxuria ou unha calumnia dicir que os xuíces teñen que cumprir a lei, pois, en fin, efectivamente, terán que procesarnos por inxurias e calumnas a unha boa parte da sociedade galega, que o que estamos a facer, subliño, é simplemente defender o cumprimento de legalidade que tamén atinxe os xuíces, que son os primeiros servidores públicos que deberían dar exemplo. Agora ben, tamén queremos sinalar desde a Mesa pola Normalización Lingüística que sabemos que este non é un caso illado de criminalización da defensa do noso idioma. Xa hai uns meses tivemos que padecer, verdade, como batían na mesa de forma insistente porque facemos ese grande crime que é defender o noso idioma coas armas cívicas, que son as que temos ao noso dispor e as que utilizamos sempre ao longo destes nosos 25 anos de historia. Vimos tamén a criminalización dos equipos de normalización lingüística, que tamén, verdade, saíron moitos medios de comunicación pois dicindo que os equipos de normalización pois facían manipulación dos nenos, sabe Deus cantas máis barbaridades, por cumpriren as súas obrigas. E agora, pois, en fin, temos que vir aquí a declarar como imputados, e digo imputados colectivamente, porque é como Mesa pola Normalización Lingüística, simplemente porque dicimos que os xuíces teñen que cumprir a legalidade e que teñen que ser os primeiros en dar exemplo en cumprir a legalidade que ampara o noso dereito a podermos vivir en galego. Estamos vendo que cada vez é máis habitual que conselleiros dean as ruedas de prensa en castelán, e falen en castelán en diferentes públicos. Sí, pois realmente que é incrível, non? Que quen debería dar primeiro exemplo de defensa, de uso de defensa do noso idioma, realmente estea a servir como exemplo a contrario. Recordemos, o Estatuto de Autonomía, o seu artigo 5º, é clarísimo, e obriga dos poderes públicos, nomeadamente, claro, dos poderes públicos galegos, por tanto, da Xunta de Galiza, potenciar e defender o noso idioma. Vemos claramente, cando os conselleiros, algúns conselleiros, se negan a utilizar o galego oralmente, e mesmo por escrito. Cando vemos, por exemplo, que hai conselleiros que se negan mesmo a responder entrevistas en galego na TVG. Responder entrevistas en galego na TVG, que é algo inédito na historia do país. Claro, evidentemente, estános a dar a medida de la defensa da lengua gallega e del galleguismo que profesa Núñez Feijóo, non? Estamos ante un goberno que anda a patadas co noso idioma, que anda a patadas simbólicamente, por exemplo, cos conselleiros, a hora de negarse a utilizar o galego, e tamén que anda a patadas cando quere vulnerar o dereito de que os cidadáns poidamos vivir no noso idioma. Denuncias máis a favor de plantexar